A participación de Portos de Galicia na Feira Náutica London Boat Show, celebrado o pasado mes de xaneiro, comeza a dar os seus froitos. A presidenta da Royal Yacht Association visitou as instalacións do náutico de Cabo de Cruz. A intención da entidade, que aglutina a 150.000 socios de máis de 60 países, é abrir novas vías de colaboración con náutico crucense. Yo creo que el mar siempre nos ha vinculado, Reino Unido con Galicia, y como comentaba ahora ya estamos intentando que más gente vaya a ver lo que es Galicia y disfrutar del paisaje tan maravilloso que tiene, las aguas cristalinas que tienen aquí. Aproveitando a visita, procedeuse o izado da bandeira azul e da bandeira Q de calidade nas instalacións da Marina Cabo de Cruz, que un ano máis renova distintivos. Son dous emblemas moi importantes que teñen unha altísima reputación e prestixio en todo o mundo da náutica e que Marina Cabo de Cruz, desde que se abonou a eles no primeiro ano, os renueva ano tras ano con total normalidade, tendo en conta que exigen unha serie de servicios ser prestados e exigen desde logo unha calidade nas instalacións que ten desde logo este porto deportivo. Precisamente nesta aposta pola máxima excelencia, a Xunta de Galicia traballa xa na implantación dun novo distintivo de calidade na nosa comunidade, a Gold Anchor, un valor engadido para os visitantes de fala inglesa. Que temos que apoyar todos os distintivos de calidad, tanto nacionales como internacionales, porque cada distintivo representa un mercado. En estes momentos nós temos que traballar o mercado anglosaxón do norte de Europa, o mercado báltico, e un dos distintivos máis importantes internacionales nese mundo que se visualiza é o Gold Anchor, a ancla de oro. Nós vamos a pelear, eu creo que o náutico vai entrar eso, por ter a opción de entrar nesa Gold Anchor, porque nos abre moitísimas posibilidades, moitísimos mercados e nos abre as perspectivas de negocio. Temos que ser ambiciosos.